Boas tardes e benvidos ao programa de hoxe. Temos aquí connosco a Antón Alonso Ríos. Contenos, entón vostede por que non estudou no Colmeiro? Bos días, antes de todo dicir que estou moi contento de estar hoxe no programa, xa que escoito na casa todos os días, son un gran admirador. E agora, respondendo a tua pregunta, non estudei no Colmeiro porque, como comprenderás, querido presentador, cando eu estaba na miña etapa de estudo, o Colmeiro aínda non estaba construído. Coméntanme que tivo que facerse pasar por outra persoa durante a Guerra Civil. Contenos esa historia. Pois efectivamente, mozo, fíxeme pasar por un portugués co nome de Afranio de Amaral, de aí o alcume de señor Afranio. E onde tivo que exiliarse vostede? Pois tive que marchar para América, en concreto Argentina, e posteriormente fun cara a Montevideo, no Uruguai. E ali que fixo? Pois, xunto con Daniel Castelao, Elpidio Villaverde e Ramón Suárez Picallo, fundamos o Consello de Galicia, que presidín a partir da morte de Daniel Castelao. E durante a Segunda República que fixeches? Pois, durante a Segunda República, enviáronme de volta aquí a Galiza para presidir a Asamblea Republicana de Coruña para o estudo do anteproxecto do Estatuto de Galicia. Tamén fun membro do Consello Directivo Provisional da Federación Provincial de Agraria de Pontevedra. E que ten pensado facer agora vostede? Agora, filliño, agora só o que penso é en morrer. Xa son moi vello. Pois ata aquí o programa de hoxe. Vémonos mañá á mesma hora. Adeus. Deica logo.